O Parque de Dolores del Valle, en pleno centro de Cambados, vén de someterse a un fondo lavado de cara. A maioría dos elementos deste parque foron rehabilitados. En taller restauraron elemento por elemento, sustituindo aqueles que evidentemente xa non tiña posibilidad de restaurar, como algunhas madeiras, por exemplo, e despois se volveron a trasladar e a montar de novo. Foi restaurado, pintado, se saneado e pintado. A actuación tivo un orzamento de 11.000 euros financiado con fondos propios. Con todo, quedou pendente aínda a renovación do chan de caucho. Non é que este estropeado, pero sí está descolorido, estéticamente non é bonito, entón vaise a aproveitar o caucho que hai, que é un elemento caro para non sustituílo, e se vai a dotar de césped artificial por encima, que lle vai dar vai o facer máis acolchado. Dende o Concello, con todos os elementos rehabilitados, fan un chamamento a respectar o que é de todos. Moitos dos danos que se fan nos parques infantís son debido a actos vandálicos, non precisamente por xogar os propios nenos. Entonces, si queremos facer que apelar á boa conciencia da veciñanza para bueno, pois que os parques poidan durar o máximo posible. Esta renovación do Parque de Dolores del Valle súmase á executado o ano pasado no Parque da Seca. En axenda, melloras tamén no Parque de Vilariño. É un parque máis pequeno e ten un coste un pouco máis elevado porque o vamos a trasladar. Está pegado á carretera provincial e vamos a desplazar un poquiño máis para atrás para maior seguridade dos nenos que están xogando alí ao lado da carretera. Ademais, o Concello contempla tamén a instalación de novos xogos no Parque de Torrado e no de Clemencio Fernández Pulido, en ambos casos con fondos procedentes do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra.